Ola, que tal? Benvidos a Recuncho Gamer. Seguimos repasando os xogos máis caros para as diferentes consolas. Hoxe toca o turno a Sega Mega Drive, a consola de 16 bits de Sega que durante comezos dos 90 pues foi, digamos, a rival así da Super Nintendo. E nada, como sempre, lembramos que estamos sacando os prezos de pricecharting.com sobre os xogos da versión PAL. Eso quer dicir, versión europea, pero ollo que tamén inclúe a versión australiana e de Nova Zelanda. Isto é importante para ver algún dos prezos dos xogos que teremos hoxe. E buscaremos os prezos do xogo completo, eso quer dicir, cartucho, caixa e instruccións. E estaremos mirando as edicións normais, non veremos versión coleccionista ou de xogos que saíron fora do período natural de comercialización da Sega Mega Drive. Digo porque, por exemplo, hai un xogo como o Paprium que saiu hai uns meses e se está a un prezo que entraría no top 5, pero demais, tema especulación dun xogo que se fixo despois. É como unha especie de anomalía. Así que, sen máis demora, imos co primeiro deles, que é un ambientado no universo Marvel. Trátase do Separation Anxiety, un beat'em up da Climb no que nos poñemos na pel de Spider-Man e tamén de Venom, e que na que temos un cameo pois do Capitán América, de Daredevil, de Hawkeye, pero quitando isto non é un xogo moi brillante. Iso sí, é un xogo que subiu bastante prezo nas últimas épocas. Non sei se pode ser a raíz de que o universo de Marvel está ahora máis en boga, e sí que é un xogo que xa saiu no 95, era nunha época na que os xogos de Mega Drive xa non tiñan tanta tirada. E ademais en Europa quizáis Marvel ainda non tiña quizá a presencia que podemos ter na época actual. Pois dito, a día de hoxe o seu precio ronda os $340. Na cuarta posición temos un xogazo, cousa rara, que normalmente aquí temos máis ben morralla rara de atopar. En este caso, trátase do Alien Soldier, un dos... Soldier, parece Rajoy. O Alien Soldier, un xogo de Treasure que é unha especie de desfile de bosses, desfile de xefes finais. Xogo moi difícil, moi exixente, e que neste caso, pois tamén eso, unha época xa máis tardía da Mega Drive, non tivo moita tirada. En este caso, trátase dun xogo que sí que ten certo seguimento pola crítica en canto que é un bo xogo. Quizá non apto para todo o público, pero sí que é interesante de revistar. Que ten de particular tamén a versión PAL, que a pegatina que viña no cartucho tiña unha especie de tinta rara que facía un efecto agora raro, como que se distingue. Así que tamén por iso dai un toque con respecto a outros xogos europeos que non teñen lle pasar isto. Non me digas porque isto é interesante, pero por visto iso valoras. No número 3 temos a un plataformas de Nadal, como é o Days Before Christmas, no que nos poñemos na pel desta especie de Papá Noel. É un xogo que se atopa agora ao redor dos $455. Que ten de especial? Pois é un xogo que tuvo moi pouca tirada porque, como se avisaba antes, é un xogo que na súa versión PAL só saiu en Oceanía, eso, en Australia e Nova Zelanda. Co cal é un xogo que funciona perfectamente en sistemas europeos, na consola de Mega Drive collelo funciona, o que pasa que no seu momento só saiu en Australia, claro. Xa agora barato non é pedir a Australia, pero imagina naquela época. Pero o xogo en sí era un plataformas bastante simple, sen moito aquel. E volvemos ás bandas deseñadas porque temos no número 2 a The Punisher, un beat'em up de Capcom que estaba baseado tamén nunha recreativa. Neste caso ten algúns cambios con respecto a máquina de arcade. E se ven, por exemplo, o cartucho solto un prezo razonable que non supera os €80, a versión europea PAL supera os 600, chegando ata os 615. E isto por qué? Porque a versión PAL, por visto, tiña unha tatuaxe destas temporais, unha calcomanía, como lle queredas chamar, que entón principalmente son esas versións que xente que o vende completo pois quere buscar esa cousa distintiva desta versión. E no número 1 temos tamén un xogo basado nunha franquía animada, neste caso dunha serie de Hanna-Barbera, que trátase de The Pirates of Dark Waters, os piratas das aguas oscuras. Non sei se chegou a España. E a verdade é que non sei exactamente dicirvos neste caso por que tan caro. Sí que hai unha versión de Super Nintendo que non ten nada que ver ca versión de Mega Drive. E a verdade é que levo máis dun hora investigando e non atopei ningún motivo polo que pode ser tan caro. De feito, na versión americana, digamos que está só a €50. Descoñezo que pasou ca versión para ser tan valorada. A serie de dibuixos animados sí que é unha especie de serie de culto dentro da animación, porque era Hanna-Barbera intentando facer unha cousa un pouco máis seria. Era bastante ambiciosa co tema dos actores de doblaxe que participaban, pero máis alá diso non acabo a comprender por que en concreto esta versión europea
Pirates of Dark Water de Mega Drive está a ese prezo. Pero en fin, cousas veredes. $625 marca a día da publicación deste vídeo o prezo que se poda topar. Xa sabedes, caixa, instruccións e videoxogo. E daqui o repaso todos os 5 xogos máis caros da Sega Mega Drive. Volveremos con máis vídeos aquí en Reconcho Gamer. Grazas por pasarte. Saúdos e agordillo e coida de vos.